non? E as empresas, os accionistas son os cidadáns, os clientes son os cidadáns, os traballadores son os cidadáns, entón, quero dicir, que non podemos poñernos aquí como en plan, isto ten que facer a empresa, e eu estou na miña casa e moi orgulloso de, bueno, temos que exixir as empresas que actúen, temos que exixir os gobernos que lideren, pero os cidadáns teñen moito que facer tamén. Aquí podemos aplicar tamén eso de pensa globalmente, pero actúa localmente. Empeza por ti mesmo se queres facer as cousas ben, non? Pero falamos, por exemplo, de industria, das empresas privadas, o sector da automoción, que parece que nos últimos anos é o que está facendo un importante esforzo para tratar de reducir as emisións a través de, bueno, abandonar pouquiño a pouco a gasolina, o petróleo, os derivados de petróleo, e apostar polos, en principio, automóviles híbridos e a medio longo plazo, quizás, o vehículo eléctrico. É importante, por exemplo, este cambio nun sector tan estratégico como é o da automoción, ata que punto? Ou que outros sectores deberían apostar como está apostando a automoción, ou se é ou non é relevante? Eu creo que a automoción é un sector moi relevante, non? Porque grande parte das emisións de gases de efecto invernadero veñen do sector transporte, non? E a automoción eu creo que sí que está reaccionando desde hai moitos anos, non? Nós temos moita relación, moi boa relación con PSA en Vigo, por certo. Eu son coordinador tamén dun máster na Universidade de Vigo e PSA pois coordina un módulo dentro deste máster sobre automoción e medio ambiente, pero máis enfocado á xestión interna, non, de cuestións ambientais dentro dunha planta e dentro dun sector como a automoción. Aquí estamos, ti me estás preguntando máis ben desde un punto de vista externo, non? Unha vez o produto que les fan, é dicir, non como xestionan a planta, sino o produto que les fan, que feito ten, non? E é fundamental, non? É dicir, temos que pensar que este sector é un emisor importante, que ademais cada vez hai máis coches no mundo, porque os países emerxentes... Podemos ver como, por exemplo, en París se decidía que somente durante un día, creo que foi, ou 2 días, somente poderan circular aquelas matrículas que eran impares, por exemplo, o día seguinte os números pares, para tratar de reducir precisamente o efecto invernadero, a emisión de gases. Parece que estiveron como 24 ou 48 horas e logo, bueno, pues descendeu un pouquiño, bueno, pues permitiron de novo a circulación para todos os vehículos, pero é importante porque é un sector, o que distí, que emite demasiado. Totalmente, é un sector importante para o cambio climático, importante para a contaminación local. Ti mencionabas París, pero, por exemplo, China está nunha catástrofe ambiental nestes momentos. Non nos damos moito de conta, mellor desde fora, pero está en catástrofe. E aí non todo o mundo ten coche. E ainda non todo o mundo ten coche, pero hubo un acceso brutal aos coches e despois teñen moita enerxía a partir de carbón, non? Que é o que está causando grande... E son a fábrica do mundo, non? Volvendo aos coches, eu creo que o sector está actuando moi ben, non? No sentido de que ás veces pensamos que só pode progresar coa electrificación, e é verdade que a electrificación dos vehículos vai xogar un papel moi importante, os vehículos híbridos, etc., pero ás veces non nos damos conta da grande progresión que houbo e da grande progresión que vai haber nos coches convencionais. É dicir, estamos falando de coches convencionais diésel ou gasolina que van ser super eficientes enerxéticamente no futuro e que, en algúns casos, van a ser casi tan bons como coches eléctricos, non? De maneira que é un sector donde temos que apostar moitísimo polo desenvolvemento tecnolóxico, porque aínda hai moito que facer, pero se está traballando ben, e seguramente estaremos pensando en parques automobilísticos en non moitos anos con moito máis coche eléctrico, pero tamén con moito máis coche convencional, que non ten nada que ver cos coches que o mellor eu podía ter hai 15 anos, non? Estes diéseles que consumían bastante, moi contaminantes, agora son coches prácticamente que non consumen, e ao non consumir, pois non emiten e son moito mellores para o medio ambiente. Hai pouco dicías que China é unha catástrofe, podemos ver como se están a derreter, non? Os glaciares nos polos, o de París, o que decíamos de alternar. En que punto exactamente estamos? As políticas medioambientais están directamente vencelladas co cambio climático, non? En que punto exacto podemos detelo, podemos frenalo? Isto xa ten, bueno, pois un avis que bastante pesimista de cara, non sei, aos próximos 50 anos. Que podemos facer ou que debemos facer para tratar de frenalo, se é posible? Pois mira, estamos nunha especie de encrucillada, non? Eu creo. Primeiro, xa hai cambio climático e, por tanto, temos que prepararnos para adaptarnos a este problema, porque, ao final, pois vai subir a temperatura polo menos 2 grados centígrados, pero seguramente estaremos en un entorno de 3-4 grados centígrados.
E, por tanto, isto xa o temos que dar por feito, non? E isto vai implicar adaptarnos, non? Nas próximas décadas. O que acontece que algunhas zonas, un incremento de 2-3 grados, o mellor poden asimilalas, outras... Claro, non, e ademais estou falando de media. Primeiro, que vai ser unha media global, non? Os 2 grados. Moitas veces fala 2 grados, pero algunhas zonas van subir máis que outras, e despois nunha zona a media tamén é anual, non? De maneira que o gran problema son os picos, non? Os fenómenos atmosféricos, os fenómenos climáticos extremos, non? Este é o gran problema, o que causa grandes danos, non? E solamente temos que imaginarnos, e non vou dicir que está relacionado co cambio climático, porque nin son eu a persoa para facelo, pero solamente temos que imaginarnos pois o que pasou cos furacáns estes que asolaron Filipinas ou Estados Unidos, o que pasou en Galicia nos últimos meses, non? De cicloxénese tras cicloxénese. É dicir, todo isto ten estes fenómenos extremos, teñen efectos económicos moi importantes, non? Entón, eu creo que temos que poñernos as pilas, porque estamos nunha encrucillada. Se non empezamos a actuar rápido e de forma moi ambiciosa, o normal é que estemos máis ben nunha trayectoria de máis 4 grados centígrados. O dobre do que os políticos nestes momentos están negociando a nivel internacional para manter, non? E iso sería unha grande catástrofe. De maneira que eu, bueno, non son un home pesimista, pero neste aspecto, desde logo, penso que temos que poñernos moitísimo máis man á obra, porque senón non vamos... É dicir, isto ademais é como un transatlántico, sabes? É como ti ves un escollo ali... O Titanic. O Titanic. Tú ves un escollo e aínda que lle des, digamos que o timón a tope, tes unha inercia moi grande, non? E no cambio climático corre iso. Bueno, xa sabemos o que aconteceu co Titanic, que acabou afundido no fondo do mar. Nos últimos días, Stephen Hawking, nada menos que Stephen Hawking, pronosticaba que de non meter mano nestes asuntos do cambio climático podería incluso desaparecer a especie humana. Incluso falaba de que, bueno, pues marcharíamos a outros planetas a Marte ou que sexa, porque non hai futuro se seguimos por así. É tan dramática realmente a situación? Ben, eu creo que tampouco podemos ser catastrofistas, non? É dicir, o cambio climático... O primo de Rajoy dicía que para nada. Claro, eu creo que temos que pensar, porque ás veces o catastrofismo leva al alarmismo e leva pois, a problemas tamén de seu, non? Eu penso que trátase de un problema moi grave, o mellor non un problema que implique pois que o planeta vai desaparecer, nin que a especie humana vai desaparecer, pero desde logo si vai complicar moito a vida dos nosos descendentes, non? E sobre todo pode traer ademais grandes desigualdades a nivel planetario. É dicir, hoxe en Galicia, en Europa, estamos preparados para adaptarnos ao cambio climático, non temos os recursos, temos as tecnoloxías para facelo. Noutros sitios non, e isto pois, pode ademais traer grandes problemas, bueno, como os que estamos vendo estes días destes inmigrantes, non? Que están tentando saltar a Galicia, se hai algún estudio este incremento, por exemplo, da temperatura media de 3-4 grados, cal é a perspectiva en concreto para a nosa terra? Bueno, eu creo que España, eu non me atrevería a falar de Galicia especificamente, sei que houve estudios ad hoc impulsados pola Xunta e tamén por investigacións dentro da nosa propia universidade ou de outras universidades, pero eu diría que os últimos estudios indican que no caso español estamos nunha zona especialmente vulnerable ao cambio climático. E isto ocorre polo tipo de clima que temos nestes momentos, tamén pola costa que temos, non? E polas actividades tamén que temos, non? No caso galego, fíxate que temos moita actividade no ámbito das actividades primarias, non? Pesca, agricultura, turismo, todo isto está moi vinculado ao clima que teñamos, non? E realmente pode haber uns efeitos, se os impactos son importantes, pode haber uns efeitos socioeconómicos relevantes no caso galego, como vimos, volvo a sacalo coas concatenacións de cicloxénesis, non? O sector pesqueiro prácticamente estivo amarrado, con unha grande perda económica. A agricultura veremos como sae este ano, non? Pero realmente tamén hubo cultivos, o turismo, quen se veu aquí, non? Durante eses períodos. Seguramente unha proporción moito menor do que se cabería esperar, non? De maneira que en Estados Unidos estas olas de frío tan potentes, non? Teñen un efeito económico moi claro, non? Unha restricción da actividade económica e isto pois hai que telo en conta. Que tendemos, pregunto, no futuro a desaparición das estacións, por exemplo, ir un pouco como acontece en África de temporada de choivas e temporada secas, o digo porque ás veces o otoño retrásase, non hai inverno, chega a primavera, agora mesmo estamos vivindo uns días de calor, aínda que vai volver a chuvia, pero que pasamos prácticamente
3 meses, casi 4 meses de choiva constante todos os días de precipitacións, o día seguinte andar a 22 grados de temperatura. Nese caso, imos a eso, a desaparición un pouco das distintas estacións. Ben, eu non son científico e quizáis debería estar aquí algunha persoa máis capacitada que a min, pero o que sí preocupa moitísimo os científicos en xeral e os economistas tamén son os fenómenos extremos, non? E isto é dicir, o que é preocupante é que de repente haxa 10 cicloxénesis. Se antes había menos, e había unha ou dúas cada inverno, non? O que é preocupante é que un día de verán suba a temperatura nas Rías Baixas, pois non sei, a 45 graus, cando antes ocurría isto pois con moitísima máis periodicidade, non? Eu creo que estes fenómenos extremos son os que nos preocupan porque son os que danan realmente a saúde humana, os ecosistemas, as nosas actividades económicas, e o que parece claro é que o cambio climático vai levar a un cambio nas probabilidades destes fenómenos extremos. É dicir, máis que poder dicir esta cicloxénese débese a cambio climático, o que podemos, ou esta grande ola de calor ou débese ao cambio climático, o que máis ben vamos poder empezar a dicir ou debemos dicir temos unha probabilidade moito maior de que estes fenómenos se produzan do que ocurría antes, non? E isto parece que está sucedendo a nivel planetario e realmente pois é o que debemos procurar evitar, non? A nivel planetario, a ONU parece tamén está tomando ou empezando a tomar cartas no asunto, de feito ti tamén estás detrás, non? Dun estudio auspiciado precisamente pola Organización de Nacións Unidas, non? Hai que estar preparado e hai que estar preocupado, sobre todo, non? Sí, o IPCC foi creado xa nos anos 80, precisamente, pola ONU. A ONU preocupouse moito deste tema xa hai décadas, porque fíxate que hai unha convención marco que regula pois todos os tratados internacionais relacionados coa reducción, coa mitigación, coa reducción das emisións de gases de efecto invernadeiro. Por exemplo, o protocolo de Kioto está dentro dese convenio marco, non? E a vez que os políticos negocian, hai un ente que se chama IPCC, Grupo Intergubernamental de Cambio Climático, formado fundamentalmente por académicos das distintas áreas, non? E cada 5, 6, 7 anos presenta un informe, que é o chamado informe de avaliación, que dá o estado de coñecemento científico sobre estas cuestións, non? O IPCC se divide en 3 grupos. O grupo 1 son os científicos, os que antes eu comentaba que debías chamar algún deles, temos uns cantos no noso país. O grupo 2 é o de impactos. O grupo 1 xa presentou o seu informe hai 5 meses aproximadamente. O grupo 2 vai presentalo esta semana, ou a próxima, moi pronto. E o grupo 3, que é o noso, donde os científicos estiveron en Vigo aquí reunidos durante unha semana, hai aproximadamente ano e medio, vai presentar o seu informe dentro de aproximadamente un mes, en Berlín. Efectivamente, eu estou dentro dese grupo, estiven traballando nos últimos 4 anos dentro dese informe, dentro dun capítulo que se chama Políticas Climáticas Nacionais e Subnacionais, e o que tentamos ver é, que políticas houbo desde o anterior informe de avaliación a nivel global, como funcionaron, que sabemos delas, e que podemos, intuir, non? Realmente isto é moi importante porque este informe sí que os políticos o collen un pouco como documento de cabeceira de cara a futuras negociacións internacionais, non? É algo realmente relevante, que pasase por Vigo o IPCC, eu creo que estivo moi ben. Sí, dende logo foi unha das grandes noticias hai aproximadamente 2 anos, porque foi unha reunión a nivel internacional onde moitísimos científicos e especialistas en políticas medioambientais e de cambio climático reunidos aquí na nosa cidade. Bueno, Xavier, vexo que estás ata arriba, vamos, isto é non parar, agora Florencia, demasiado. Bueno, eso que se están facendo as cousas ben tamén, non? Bueno, esperemos que dentro de uns anos, cando avalíen o que se fixo aquí en Vigo, pois se poda decir, efectivamente, toda esta trayectoria pagou a pena porque o resultado en termos de investigación, en termos de influencia sobre as políticas públicas, etc., é o adecuado. Bueno, pois agardemos que os políticos tomen boa nota de todos estes informes. Noraboa por este nombramento no Instituto Universitario Europeo e moitísimas grazas por atender a chamada de Localia Vigo. Vémonos seguro que moi prontiño. Moitísimas grazas. Un placer para min, grazas a vos. E a ustedes tamén, muchísimas gracias por su presencia al otro lado del televisor. Una semana más, les esperamos la próxima con un nuevo invitado o invitada aquí en Localia Vigo. Hasta entonces, ya lo saben, sean felices.